Seguimos con Roma. Tócanos falar de escultura, de pintura e de mosaico. Bueno, en Roma, pois a escultura utilizábase pois, para adornar pois, edificios públicos, palacios, casas de personaxes adineirados, plazas públicas, templos, etc. As estatuas realizábanse pois, en mármore ou en bronce. O que pasa que a maior parte das de bronce non se conservan porque na Edade Media e na Edade Moderna, pois, sobre todo na Edade Moderna, que empezou a utilizarse a pólvora, fundíanse para facer canóns cando había guerras ou cosas destas, e consérvanse moi poucas en bronce. Seguían normalmente os modelos dos gregos e copiábanse moitas esculturas gregas e, de feito, moitas facíanse na propia Grecia e traíanse a Roma en barco. Os talleres romanos, cando facían esculturas de corpo enteiro, solían ter os corpos feitos. Por exemplo, iba eu a encargar unha escultura miña e o que me facían era a cabeza e colocaban ya un desos corpos que tiñan feito, que xa estaba todo ben feito, preparado, ben cachas, ben así musculado e toda esta historia. E falamos aquí de que se destacaban por un marcado realismo, que incluso se plasmaban os defectos físicos das persoas. A veces sí e a veces non. Por exemplo, aquí en Claudio, que era un tipo que era ben feo, según teñemos entendido, que era coxo, era zarabeto, ainda que era un tipo moi listo, e non era nada guapo, pois aquí píntano bastante favorecido. Píntano, faño unha estatua, unha apoteósica, así como emperador, como Deus, cos símbolos do poder de Roma, pois melloran un pouco do que se pensa que era. Que máis cousas temos que falar de tipos de escultura? Había esculturas de corpo enteiro, como esta que temos aquí de Augusto de Prima Porta, que se chama, cos seus atributos como emperador, como Deus, e había outras que eran bustos. Un busto é unha escultura que do peito para arriba. Este, por exemplo, é Antino, esculturas como esta, así de Antino, hai a patadas por todo o Imperio Romano, porque este tipo era un rapaz que era o amante do emperador Adriano. E cando morreu, pois Adriano, que era, creo que era este, pois volveuse medio tolo e deulle por facer esculturas de Antino a punta pala. Este, por exemplo, é Caracalla, o que concedeu a ciudadanía romana a todos os habitantes do imperio. Pois isto era un busto. Unha estatua ecuestre, que tamén se facían, é unha estatua dun home a cabalo. Por exemplo, a de Marco Aurelio, que é unha das poucas que se conservan. Esta estatua ecuestre, pois, está fora agora unha copia e a original está no museo do Capitolio. Vedes ademais que non ten estribos, que naquela época non existía o estribo. Esta estatua non se destruiu porque pensaban que se trataba de Constantino, que non era Marco Aurelio, pero Constantino foi o que legalizou o cristianismo, entonces os papas non deixaron nunca destruir esta estatua, é das poucas que se nos conserva en bronce. Aparte deso, pois das estatuas, pois estaban os relevos. Os relevos, pois, por exemplo, xa se facían na época da República, por exemplo, esta ara, para mostrar pois, escenas cotiás ou o que fose, e, por exemplo, despois na época de Augusto, a máis famosa pois, son os relevos da Ara Pacis Augustae, que mostran pois, a paz que se conseguiu no imperio despois de chegar a Augusto, e, por exemplo, pois, tamén podían ser nos arcos de triunfo, por exemplo, aquí no arco de Tito, pois estos relevos que nos mostran como trouxeron o botín de Xudea, ca menorá dos xudeus que lles capturaron e todas estas cousas, como todo veu para Roma. Tamén vos acordades da columna de Traxano, onde se narraban as guerras contra os dacios, na actual Rumanía, etc. Pois eso é o que eran os relevos. En cuanto a pintura, pois pintura consérvase moi pouca, basicamente porque é máis difícil que se conserve. E as que se conservan basicamente son en Pompeia. En Pompeia, que era unha cidade, o Herculano, que foron destruídas por o Vesubio, e que a lava e as cinzas taparon todo, e consérvase máis ou menos, cando vamos quitando todas as capas,
pois aparecen as cousas tal como eran na época romana e aparecen moitas pinturas. Hai moitos estilos de pintura, hai moitas veces que son estilos de arquitecturas fantásticas, motivos xeométricos, hai pois todo tipo de, a veces con flores, con guirnaldas, a veces escenas da vida cotiá. Bueno, e pintábase sobre todo nas paredes das casas, aínda que ao mellor pois había outro tipo de pinturas que non se conservan. E unha cousa moi importante son os mosaicos. Os mosaicos isto empezaron a facer os gregos e tamén fixeron moito os romanos, fixeron os auténticos especialistas, que era collendo pequenas cachiños de sobre todo de cerámica ou de pedras, ou eso que se chamaban teselas. Estas teselas, vamos a ver, unha tesela pois é isto, son as teselas, ou estas, íbanse colocando de distintos cores unha a unha para facer as distintas figuras e íbanse compoñendo así as figuras. Facíanse no chan ou nas paredes, podían ser pois desde animais, loitas de gladiadores, escenas da vida cotiá, o que fose, poñíanse, como decíamos, no chan e nas paredes. E en Lugo temos unhas coleccións de mosaicos pois moi importantes. Está a Domus de Batitales, na rúa do Autor Castro, onde este mosaico, por exemplo, pertenece a Elí, que é o deus océano. Está unha reconstrucción, o Oeste, que son motivos xeométricos, e isto podedelo visitar, está debaixo de Cortés, na rúa do Autor Castro. Incluso desde Cortés pois, se ve algún mosaico nunha ventana arqueolóxica que hai ali. E apareceron máis que están no museo na rúa Armañá, etc. Entonces, aquí en Lugo, mosaicos romanos temos bastantes para ver si queremos. Bueno, pois unha vez visto que é mosaico, pois comentarvos que a veces estas pinturas, mosaicos, etc., pois darnos unha idea de como vivían os romanos. Por exemplo, esta señora que está con un peiteado así con rediña, esta tamén se ve como que tipo de roupa levaba, sandalias, etc., frascos de perfume. E esta, por exemplo, ves aquí que está escribindo, ou vai a escribir, cun estilo sobre unha taboiña que está toda posta con cera polo lado de arriba, porque eles escribían sobre esas taboiñas untadas, por así decirlo, con cera que se deixaba secar, e rayaban con este estilo. O estilo era unha cousa así, que por unha parte rayaba, podías escribir con el na cera, por outra parte era unha espátula que era para borrar. E estas cousas pues, utilizábanse pues, para tomar notas. Imaginades que vos vas a vosa nai ir á compra, empezades a apuntar as cousas que hai que comprar nesa taboiña co estilo, despois xa desde que fustes borrades todo. Bueno, pois eso era como escribían os romanos nas casas. Aquí temos, por exemplo, outros romanos que tocaban como tocaban, que tipo de instrumentos, estas como especie de platiños así pequichiños, un pandeiro, bueno, un pouco darnos unha idea de como vestían, de como vivían, do que facían pois os romanos.